que prima máis as cuestións técnicas que as cuestións artísticas. Sí, metelo na onda, na boca, vaya xusto, e pasas un pouco da interpretación. E penso que, bueno, é un pouco... É dicir, a culpa non é nosa, a culpa non é nosa, a ver... é dos clientes. Non, a culpa é do sistema. Bueno, do sistema sí, como mudou todo. Sí, o que pasa é que nos ahora mismo suplimos con oficio. Pero, claro, efectivamente. Non sei, pero cerca dos 100 anos de oficio entre todos, sen exagerar. Entón, claro, suplimoslo como oficio, non? Pero sí é certo que tal e como está hoxe en día montado este negocio, o que máis perdeu gañou o que sería a parte técnica, digital, de son e tal, pero perdeu a parte interpretativa. Bueno, con oficio sabemos facelo. O peor é para a xente nova que chega, creo que hai algún alumno por aí. Sí, moi bo por certo. Sí, non? Sí, está por aí. Pois esa é a xente que agora o ten moito máis difícil porque van ter que eles van nacer nesta profesión xa desta maneira, non van ter o compañero ao lado. E nos tivemos a sorte nesa época de traballar en analógico. Ou a aprendizaxe é distinta, porque ti antes empezabas e pois non tiñas idea de como era a profesión, pero fijabaste nos que xa levaban moito tempo traballando, e mirabas e traballabas con eles, eu polo menos sentía admiración, un respeto e o poder estar ali escoitándoos como facían e como interpretaban, que tips tiñan cada un deles, non? Se se movían, se non se movían, cantas veces miraban o take antes de facelo, bueno, esas cousas que podías facer antes e agora non podes porque agora estás ti só